Conducía, Alberto de copiloto e eu atrás. No Clio blanco de Manuel íbamos por aí, monte para arriba. Nos acabábamos de sacar o carné para non ser unha novedade conducir. E collíamos pola noite monte para arriba hasta perdernos. E cando xa non sabíamos onde estábamos, intentábamos volver para casa. E falábamos das nosas cousas e así. E pasou unha noite o que tiña que pasar. Unha noite de agosto, de calor. Collimos polo monte da Groba para arriba. Pero para arriba, que xa non había nin casas, Pero para arriba que xa non había nin farolas. Vos mirar que se estábamos para arriba que non había nin carteles do Atesa. Que onde non chega o Atesa non chega o asfalto, Efectivamente, ali xa nin asfalto había. Eran pistas de terra, cheas de baches. Bueno, máis que pistas con baches, eran baches con algo de pista. E alá íbamos nos a 20 por hora. Noite de lúa nova, non se miraba nada máis que os faros do coche enfocaban. Alá nos a 20 por aí. Non sei se conocedes o sitio. O Alto da Groba, alá en Bayona, que é un monte grande, que ten unha planicie enorme que non hai nada. Pero nada, Kilómetros aí que non hai nada, só hai cabalos ceibos e vacas ceibas, que a primeira bombilla que hai está lá en Torroña, kilómetros e kilómetros para lá. Pois nós por aí andando perdidos xa, fomos a dar a un cruce. Manuel así co coche enfocou para lá, vimos que había un camiño, xirou un pouco, e miramos que había un carballo ali enorme chantado no medio do cruce. Bonito, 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 como se fora unha rotonda paleolítica ou algo así. Quedamos parados un anaco, mirando aquela cousa, aquel carballo cheo de luz, e todo o demais oscuridade absoluta, que só nos escoitaba o ruido do motor do coche. E non vai, unha coruxa enorme que se nos bota enriba do coche, así coas ás abertas, blanco, resplandeciente, con eses olliños pequerrichos que ten, que se checaban no fondo da alma, e nos ali como aquel paxaro tan grande enriba do capó do coche, agarrados ali ao volante berramos, e a coruxa non máis que dixo, e marchou. Que digo eu, como un paxaro pode meter tanto medo non máis que dicindo bufú? Quedámonos así. Xiramos un pouquiño o coche, vimos outro camiño, e xiramos outro pouco máis, e vimos ali, que da oscuridade salía unha casa, ali sola, en ruínas, e que tiña un columpio roto. Aquí. E despois do columpio, ainda había outro camiño, e todo o que eu vos conte desta historia, se queredes, podedes buscar unha explicación racional. A todo menos a isto. Eu hoxe sei cal é ese cruce, e podo vos levar. E ten 3 camiños. É un que hai que ver un camiño de Bayona, outro que vai para Torroña e outro que vai xa para Olla. E ali está a casa co columpio ainda roto. Carballo non, que xa o cortaron e asfaltaron todo aquilo. É unha tendencia que temos aquí, se chama progreso. Lo visto. Efectivamente, 3 camiños. Pois aquela noite había cara. Estou seguro, porque que non sabedes que camiño fomos coller. O cuarto, que non existe. E agora nos metimos nós. Íbamos, tensos, coa coruxa, co columpio e tal, pero bueno, xa nos fomos relajando. Pasar, e empezamos a rir. E non fomos a dar outro cruce, pero este ainda metía máis medo. E non sei se vos dades conta como é aquel horario. Sobre todo, eso, hai 13 anos. Unha esplanada que non hai nada. Terra ali. As únicas aldeas que hai teñen nomes como Sinxentes, que xa o ditou. E non vai aquela pista morría. Nunha carretera nova, recién asfaltada, con 2 carriles, pintadiña, cunha cera, farolas. Se xa os teñamos aquí. Aquí. Collemos para a esquerda e miramos ali 15 personas andando en fila india, anxándose. Collimos o coche, puxémonos a par deles, estábamos perdidos, non vamos a preguntar. Pero 15 personas, ás 4 da mañá, alá arriba, kilómetros para dentro da Groba. Raro. Puxémonos a par deles co coche, eu baixei a ventanilla, e mirei que eran xente normal, con camiseta blanca, pantalón de deporte, tenis, e todos iban así cunha lanterna na man, mirando pa diante, calados. Pregunteilles, hola, mira,
Perdona, boa noite. Para ir para Bayona? Que seguían? Hola. Perdona, boa noite. Para ir para Bayona? Que seguían? Vos situarvos. 4 da mañá, ala arriba de todo na gropa, monte pa dentro, un coche que se lle pon ao lado de 15 personas andando e aquelas horas, que lle fala e non lle contesta. Raro. E hoxe me empecé a mosquear. Que? De paseo, non? Pois anda que non te desmonte pa pasear, Pois onde que irades chegar xa podes apretar o cu, Dixen de un home que tiña uns 60 anos. Acordareime toda a vida, porque ele iba así, andando, coa lanterna na man, tiña o pelo blanco, con entradas e así unhas patillas moi ben recortadiñas. E foi dicirlle eso, e parou. E xirouse. E clavoume aqueles ollos azuis que tiña, que eu digo vos que na vida sentí nada igual, e non era amor. Algo que me empezou a subir así, que me afogaba unha cousa fría que me quitaba o aire dicindo Manu, acelera! E Manu, que pasa? Eu, acelera, tío! E Manu empezou a acelerar e cando xa os pasamos, Manuel, o que conducía, pegou un frenazo e eu, ei, que pasa, Manuel? E ele xírase así para atrás, e vexolle a cara desencaixada, os ollos que lle salían, e dime, xúroche que os acabo de ver a todos eses, polo espello retrovisor, andando 1 metro por enriba do chan. E foi aí que me dei conta que era a compaña que tuve aquí diante, que hasta falei con eles e non reconocín. E salvámonos porque non chegamos a baixar do coche en ningún momento. Porque, xentiña, os tempos cambiaron. Pois, que pensades? Que morremos agora e vamos para a compaña que nos vamos a poner ropas del siglo XVIII? No! Pero vamos a ver, aquí estaba a compaña, con camiseta blanca, pantalón de deporte e tenis que teñen que andar cómodos, que teñen moito camiño que andar de noite. Aparte xa non levaban velas, que levaban linternas, que eran de LED e dos chinos das baratas, home. Que os tempos cambian. Os tempos cambian. Se cambiaron os tempos pos vivos, que pensades? Que pos mortos non? Xentiña, é necesario